¡Viva Galiza e viva o BNG! Y digo viva porque estamos más vivos y más vivas que nunca. Tenemos más convicción no país y a certeza de que a alternativa para construir una Galiza con futuro está aquí, o Bloque Nacionalista Galego. Amigos, amigas, estamos haciendo historia. E isto é só o comenzo, porque o noso avance é imparable. É imparable porque cada vez somos máis as que soñamos xuntas coa mesma idea de país, a dunha Galiza forte que non vai pedir permiso, unha Galiza sen emigración, que aposte pola ciencia, pola economía verde, por erguer o país desta crise. Esa nova Galiza xa está en marcha e non imos permitir que ninguén nos roube o dereito a soñar e tampouco a facer realidade os nosos soños. Imos seguir soñando e erguendo esa Galiza que queremos.